Buenas, buenas, mirad o que vos traigo hoxe aquí. Unha trampa colorimétrica, unha trampa para os vosos invernadoiros. Como xa sabedes, cada vez temos menos produtos fitosanitarios que funcionan como os que recordamos antigamente, non? Inda somos moitos ou hai moita xente que nos ven á tenda recordando aqueles vellos produtos como o Confidor, como o Redomil, que funcionaban 100% e que non, no caso do Confidor non deixaba un só insecto nas nosas plantacións. Hoxe, os produtos non son tan eficaces como antigamente. Entón, temos que usar novos métodos. Un deles, este tipo de trampas. Son unhas trampas que teñen un pegamento que colgamos nos nosos invernadoiros, nas nosas froiteiras, no cultivo que queiramos protexer, e os insectos vanse quedar adheridos aquí. Pois vale, pois para a mosca blanca, para a mosca da fruta, para insectos minadores, e incluso, super importante, porque é unha cosa que vos ataca moito no tomate e vos dá bastante a lata. Con estas feromonas aplicadas na trampa, facemos unha trampa contra a tuta. É un atraínte, unhas feromonas que atraen os machos de tuta e van aquí, quedan pegados á tuta absoluta, á tuta do tomate, que estraga tantísimas veces as vosas plantacións. Así que xa sabes, se precisas unhas planchas colorimétricas como estas, unhas trampas para protexer os teus cultivos, aquí na peneira témolas. E se tes problemas con tuta, tes que levarte tamén estas feromonas para capturar os machos da tuta.